Atención, me leivero paisano das moscas. Non sei o que teño, son así os sonidos. Que veñen e van, pasan e voltan, desandan e tornan. Non entendo isto. E você xa foi ir ao médico? Ao médico, acho o veciño que isto é cousa de mente. Eu para min que acho, quero decir, achamos. Adiante. Señora doutora, o caso é que... Un momento. Respire fondo. Fondo. Agora non respire. Xa pode respirar. Son así os Un sonidos. momento. Os sonidos, señora doutora. Un momento. Abra a boca. Pode fechar. Entón, de que se queixa? Non pode falar? Pode, sí, señora doutora, pero como a señora doutora non me vou pechar a boca... Entón, non ten queixa. Teño, sí, señora doutora, son así os sonidos. Que veñen e van, pasan e voltan, desandan e tornan. O señor costume lavar a cabeza. Por dentro ou por fora? Por fora, claro. Quen di a cabeza, di o cabelo. Porque o que eu vexo é que o señor ten unha gran cantidade de moscas arredor da cachola. E para eso, os meus estudos de nada serven. Entón non teño cura, señora doutora. E agora que vou fazer? Se as moscas atormentan, grítelles e axotes, co pase ben. Fora, moscas! E de fazer outra bolsa de lixo. Escoite, cidadán, é comigo, señor Casa, é como vostede. Vostede anda a alterar a orden pública. Queixan os vecinos, que non do, porque vostede pasa no gritando contra as moscas. Queixanse os comerciantes, que non teñen clientes, porque vostede pasa o día gritando contra as moscas. Todos queixanse, isto non pode continuar así. Pero, señora policía, Que? son así os sonidos. Que veñen e van, pasan e voltan, desandan e tornan. Abonda, se ten quereras coas moscas, contrate un abogado e poña unha demanda contra as superaditas moscas no Tribunal da Comarca. E punto. Adiante. Señora doutora, son así os sonidos. Que veñen e van, pasan e voltan, desandan e tornan. E que teño que ver eu con iso? A señora médica dixo que eran moscas e a señora policía dixo que a abogada sería quen resolvese. Eu! Tantos anos de estudo,
doutor. Nese caso, recételle unha copla dun grande poeta popular, Antonio Leixo, e dice: unha mosca sen valor pousa coa mesma alegría na caliza dun doutor como en calquera porquería. Señor xuiz é o paisano das moscas. O paisano das moscas. Ja, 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 ja. Señor doutor xuiz, presidente do tribunal. As moscas non me deixan. Son así os amigos. Que veñen e van, pasan e voltan, desandan e traban. Fique meu amigo sabendo que cada mosca ten a súa lei. Non hai código que as venda. Só pode aconsellar que así que vexa un axito, den un pau de precio. Señor doutor xuiz, presidente do tribunal, non me manda prender por eu ir a cazar moscas? Mandar prendelo por andar a cazar moscas. Que idea! Voy a dar unha licencia coa que autoriza matar todas as moscas do país. Está vestido. Estean onde estiveren, único paisano das moscas. Ben, está onde estiver. Nada teñe que ninguén máis o intimidará. É unha mosca? Non é. Xa que teño licencia. Morreu. A mosca morreu. Matei a mosca! Vai a cambio, ata que parece que xa non se unidos. Foronse as moscas. Fuxiron as moscas. Viva, estou curado! Viva, estou curado! O paisano das moscas andou, pero quen ficou ir zunidos ao redor da cabeza foi o tal doutor xuiz.